A verdade é que sempre escoitara falar do FICBUEU. Cando estudei o máster era como que era un festival moi recoñecido. Dixéronme varias veces que era o mellor festival a nivel curtametraxes no territorio. Entón, pois, presentei o proxecto, pero, bueno, con esperanzas, pero sen expectativas, porque, bueno, ninguén se considera o máis do máis cando opta a unha cousa así. Entón, a verdade é que foi gratamente sorprendente que fose un dos seleccionados. Penso que xa o feito de sair da casa é positivo se ademais estás nun entorno como a este, con este enigma, este misterio, o feito de estar nunha illa, 4 persoas, é todo como moi guionizable. Entón, a verdade é que creo que influíunos a todos de forma moi positiva en canto a ese estímulo creativo. Eu teño a tendencia de sentirme soa xa a nivel personal, pero que ademais o traballo dunha guionista na súa casa, coas súas ideas, rumiando, etc., pode ser moi solitario. E de repente estar na mesa con outras 3 persoas que poden comprender eso sen necesidade de explicar nada, entón partimos dun mismo nivel, empezamos a falar xa desde ese nivel e imos subindo e baixando e hai un sentido do humor que é compartido. Fíxome sentir eso, pois, acompañada e ademais que teño que dicir, e non o digo por quedar ben, é moi sincero, pareceme proxectos increíbles e cando escoitaba as melloras que facían e as cousas que lles ocorrían, sentíame moi conmovida de como crecían. Sentínme tremendamente valorada, respetada, escoitada, sentín que o meu proxecto e a miña cabeciña eran moi especiales e ao mesmo tempo, evidentemente, pois era unha persoa que che dicía todo o que non, o que era mellorable, o que na súa opinión tamén pois podería ser de outra forma. Tiven varias ideas moi dulces e moi bonitas gracias a ela, en realidade. Outras cousas melloraron moito. Entón, gústame moito cando hai esa tranquilidade, esa honestidade para poder decir o que se pode mellorar, pero, insisto, cunha empatía, cun respecto cara ao traballo da outra persoa que pareceronme sorprendentes e admirables. Penso que me estou... Iba a dicir que me estou achegando máis ao corazón da historia, pero tampouco é iso, é como que estou descubrindo cal é o corazón da historia, porque digamos que sendo unha historia tan persoal, para mí un ecosistema onde todas as pezas teñen a mesma importancia. Entón, claro, cando levas a túa vida ao cinema, hai un proceso que non pode ser literalmente traducilo, senón que tes que buscar a equivalencia, como cando levas unha novela ao cinema, ti non podes levar as palabras literalmente a imaxes, tes que buscar como nunha traducción poética as cousas que poderían resoarche da mesma forma pero a linguaxe diferente. Entón estaba un pouco perdida neso. E gracias tanto ás titorías de Isabel como ao apoio do FICBUEU como as conversas coas miñas compañeiras, pois ao final estou discernindo cal é ese pulso da curta e unha vez o teño identificado agora podo traballar nel. Entón síntome aliviada de polo menos saber cara onde vou.